Duarte, ti como lle chamas o 12 de outubro habitualmente? Pois non sei, Miguel. Creo que quizáis a maior parte das veces sempre chamei Día da Hispanidade, pero realmente un nome un pouco rancio. Non creo que sexa o nome oficial, non? Non é festa nacional ou así? Sí, o nome oficial é Festa Nacional. Antes na época de Franco creo que era o Día da Raza, pero claro, eso xa está un pouco de modé. Agora creo que é Festa Nacional. Eu sempre lle chamei Día do Pilar, porque na miña familia a miña madriña é Pilar e sempre tivo así moita celebración, facíamos as comidas por ese día e para min foi sempre o Pilar, nunca me gustou o de Nacional de España. Pensei que ibas a dicir que en toda a tua familia eran guardias civis, que tamén é a patroa No. da Garda Civil, pero bueno, Por sorte alégrame non. saber que neste caso é pola túa tía Pilar e non pola tenente Pilar ou polo que sexa. Bueno, ao grao, por que estamos falando do 12 de outubro? Porque aínda que este programa vai sair o 13, estámolo grabando o día 12 e nós traballamos igual, porque, bueno, entre outras cousas, no Reino Unido hoxe non é festivo. Pero para nós esta data era particularmente importante porque foi o día no que se publicou a grande enquisa sobre a monarquía que fixeron un grupo de medios do Estado, algúns galegos, no caso galego foron Praza Pública e Luces, e tanto ti como a min, Miguel, fomos patróns, contribuímos a financiar esta enquisa, non é? Pois sí, pois sí. Bueno, eu esperaba uns resultados algo máis espectaculares, a verdade é que estaba todo bastante máis igualado do que pensaba, pero sorprendeume o dato para Galicia, porque sí que é certo que hai máis apoio á monarquía que no resto de España, pero tamén hai máis apoio á República e menos indecisos que no resto de España, o cal contradí toda esa idea de el gallego non se sabe se sube ou se baja e todos eses estereotipos que tamén nos venden Gadis e demais aquí. Pois mira, aquí temos as cousas máis claras, para ben ou para mal, pero están as cousas máis claras. A ti que che pareceu? Sí, concordo contigo, tamén agardaba quizáis as uns resultados máis espectaculares e ao final é o aburrido de sempre, son as dos Españas, dividido máis ou menos 50-50, pero o que diste de que os galegos ao final non somos tan indecisos e quizáis na meseta neste caso dubidan máis, pois tamén me chamou a atención. Pero bueno, en calquera caso, xa que falamos de referéndums e falamos de crises constitucionais, hoxe no Té con Gotas imos falar de Escocia. Dentro intro. About Brexit. What's that? Like, Put your flags away, you're leaving, and take them with you if you are leaving now. With the light, with the music, very welcome everybody here. You're joking. There's too much politics going on at the moment. Hi folks, I've developed mild symptoms of the coronavirus. The nose to the left, 432. Would you like a cup of tea? Yeah, Go sure. on, have a cup of tea. Thank you, thank you. The majority of valid votes cast yesterday by the people of Scotland in response to the referendum question were in favour of no. A historia recente de Escocia está marcada por dous referendos. O primeiro, o de 2014, foi sobre a independencia do Reino Unido e nel o independentismo perdeu, como acabamos de escoitar neste audio. O segundo, de 2016, Escocia votou a favor de permanecer na Unión Europea, pero de pouco lle valería porque o resto do país, e especialmente Gales e Inglaterra, votaron a favor de embarcarse nun proceso de Brexit que aínda está inconcluso. Por iso hoxe imos falar de en que situación se atopa Escocia a 3 meses xa da saída definitiva do Reino Unido do paraugas legal da Unión Europea e cun escenario incerto marcado por unhas eleccións ao Parlamento escocés en maio nas que previsiblemente o Partido Nacionalista Escocés levará a proposta de convocar un segundo referendo de independencia. Pero para entender mellor o futuro, Duarte, imos tratar de entender que pasou en 2014. Ti xa estabas aquí daquela, como foi aquel referendo? Pois o referendo de 2014 foi o resultado da primeira maioría absoluta do Partido Nacional Escocés no goberno ou no Parlamento de Escocia. A raíz dun compromiso electoral que era convocar un referendo de independencia, o primeiro ministro Alex Salmond, en acordo co primeiro ministro David Cameron no Reino Unido, convocan este referéndum. E a pesar de que o independentismo non tiña unhas porcentaxes de apoio xigantescas ao principio da campaña,
o día do referéndum, pois quedou ao final a cousa en 45% a prol de sair e 55% a prol de quedar moito máis xusto do que se contaba nun principio. Pero unha cousa que a mí me chamou moito a atención seguindo aquela campaña, hai xa 6 anos, era o peso que tivo a cuestión europea neste debate. É dicir, o unionismo sempre quería asustar aos independentistas ou independentismo coa idea de que se saían do Reino Unido ían ter tamén que sair da Unión Europea. E iso era particularmente importante nun país como Escocia que, como vimos no referéndum de Brexit de 2016, é maioritariamente proeuropeo. Entón foi unha das cousas que pesou a inclinar a balanza a favor de permanecer na Unión. Pero claro, como ben vimos, en 2016 sáese da Unión, o Reino Unido decide sair da Unión Europea en contra dos intereses de Escocia, como xa dixeches antes, e isto ten un impacto na estrategia independentista, non é así, Miguel? Claro, isto que leva é a primeira ministra de Escocia a volver poñer sobre a mesa a cuestión dun segundo referendo pola independencia. Era algo que o Partido Nacionalista Escocés dixera que se pechaba por unha xeración, pero este cambio de circunstancias tan importante reabre. Iso tamén non só o Brexit, sino a forma na que se está a xestionar o Brexit, xa na etapa final de Theresa May, cando chegou Boris Johnson, viuse moito máis claramente que o Reino Unido estaba disposto ou aberto a embarcarse nun Brexit sen acordo, pois o que fixo foi disparar o apoio ao independentismo. Era moi curioso, recentemente nunha reportaxe da BBC saía unha persoa dunha empresa de enquisas que participara naquela campaña do referendo de independencia que dicía que o que finalmente fixera decantar a balanza en favor do unionismo foran as clases medias e a xente maior de Escocia que tiña dúbidas, pero que finalmente apostou por quedar no Reino Unido porque era sinónimo de estabilidade. Agora, precisamente, está pasando o contrario, en vista do que está a acontecer co Brexit, de que non se sabe se vai haber acordo, e en vista tamén pois do goberno que hai en Londres, cun Boris Johnson pois que, por exemplo, nesta crise do COVID non o está sabendo xestionar moi ben, esa xente que estaba un pouco no medio semella que está comezando a considerar a independencia e a posibilidade de reconectarse coa Unión Europea como un escenario moito máis estable que o que é pois continuar esta navegación cara ao abismo co Reino Unido. Entón, bueno, as enquisas amosan que o independentismo está subindo non só polo Brexit, senón tamén, como dicía, pola xestión do COVID, non é así? Sí, de feito, o que están amosando as enquisas é que por primeira vez, prácticamente desde 2016, o independentismo en varias enquisas consecutivas está por riba do unionismo. E falamos de pregunta explícita de referéndum. E isto exacerbouse a raíz da crise do coronavirus, é dicir, unha tendencia relativamente recente, pero é que encaixa cunha estrategia que o independentismo escocés leva utilizando desde hai anos, que é exaxerar as diferenzas entre o seu goberno en Escocia e o goberno de Westminster. A idea sempre é: nós en Escocia somos maioritariamente de esquerdas, nós votamos por un determinado tipo de goberno baseado nuns valores, pero estamos forzados a asumir as normas ou as directrices dun goberno en Westminster, en Londres, que nós non votamos. Nós nunca votamos conservadores, sen embargo, estamos obrigados a asumir as directrices dun goberno conservador. Isto ao nacionalismo escocés funciónalle moi ben. En este caso, co contraste entre Nicola Sturgeon e Boris Johnson é particularmente chocante. No caso da crise do coronavirus da que estamos falando, se ollamos as enquisas, en torno ao 74% dos escoceses, que é unha inmensa maioría, creen que Nicola Sturgeon, a primeira ministra de Escocia, está xestionando a pandemia ben ou moi ben. Pola contra, só un 21% cree que Boris Johnson está xestionando esta pandemia ben. Este tipo de diferenzas explotadas polo independentismo axudan moito a promover, digamos, a causa independentista. Conste, perdoa Duarte, un apunte sobre isto, é curioso porque esta diferenza en popularidade contrasta un pouco cos datos de, por exemplo, mortes, non? Cando se ven os datos do exceso de mortes, é dicir, a cantidade de xente que morreu este ano en Escocia e en Inglaterra en comparación coa media dos últimos anos, Escocia sería o terceiro país
o terceiro peor país de Europa, o primeiro sería Inglaterra, o segundo España, o terceiro Escocia e o cuarto Italia. No sentido de que a diferenza non está a ser tanto semella nos datos reais como un pouco na apariencia, porque é certo que Nicola Sturgeon fai comparecencias moi solventes, dando información moi útil, exponse aos medios, e Boris Johnson pois, xa pasou totalmente diso e cando falaba en público non dicía máis que voutades, non? Claro, non, totalmente. Non só é a xestión en sí, senón tamén a percepción, non, de solvencia na xestión. E isto, desde logo, vai marcar as eleccións ao Parlamento escocés que vai haber dentro duns meses, non? Como está, ti que estiveches mirando máis isto, como está o termómetro de cara ás eleccións escocesas de maio? Pois agora mesmo as enquisas, as últimas estimacións que hai danlle o Partido Nacionalista Escocés arredor dun 55% dos votos. Hai que ser cautos porque o sistema electoral escocés é algo peculiar e é difícil que estas enquisas sexan moi fiables, pero sí que é certo que semella que o Partido Nacionalista Escocés vai arrasar e que irá a esas eleccións pedindo unha maioría para refrendar a solicitude dun segundo referendo de independencia. Teña a Conferencia Nacional do Partido en novembro, veremos un pouco cales son as mensaxes e os ánimos que hai nela, pero sí que teñen a vantaxe. Despois temos o Partido Laborista e os Tories. Últimamente eran os Tories os que eran un pouco a bandeira do unionismo e a principal oposición ao goberno de Nicola Sturgeon, pero dimitiu a súa líder, que era moi carismática, Ruth Davidson, precisamente por discrepancias con como Boris Johnson estaba a xestionar, por así dicilo, o tema territorial desde Londres, desde que foi primeiro ministro. O seu novo líder dimitiu os poucos meses de chegar. Agora teñen outro novo líder, que chegou recentemente, e semella as últimas enquisas din que o laborismo pode ser que lle quite a segunda plaza aos conservadores. Veremos que o que acontece. O que sí que é certo é que os laboristas na cuestión dun segundo referendo non apoian, lóxicamente, pero tampouco descartan, en caso de que estiveran eles no poder en Londres, non descartan pois dar luz verde á convocatoria dun segundo referendo, ao contrario do que fan os conservadores, que son, polo menos a dirección actual do partido en Escocia e Boris Johnson, totalmente contrarios a esa postura. We had a referendum in 2014. It was decisive, a once-in-a-generation event. And what we've seen throughout this crisis is the importance of and the strength of the union in dealing with certain crucial things. Pero bueno, esta é a postura de Boris Johnson, pero non todos os conservadores escoceses opinan igual. Xente con moita traxectoria no partido di que moi dificilmente, se o SNP saca unha maioría absoluta, por exemplo, o goberno de Londres pode bloquear unha segunda consulta. Pero bueno, os Tories teñen dúbidas, pero ti non deberías telas agora de facerte membro da comunidade do Té con Gotas no noso Patreon. Xa sabes que temos un sistema de suscripcións mensual, podes pagar 2,50, 5, 7,50 ou 10 euros ao mes para contribuir pois a que teñamos pois todos estes contidos maravillosos e que continuemos mellorando no noso podcast. Contidos maravillosos e entrevistas maravillosas como a que imos ter hoxe. Duarte, quen está hoxe con nós? Pois hoxe imos entrevistar a Serafín Pazos Vidal, que é un galego que dirixe a oficina en Bruxelas da Convención Escocesa de Autoridades Locais, COSLA, que é algo así como a FEGAMP escocesa, a Federación Galega de Municipios e Provincias. Hola, Serafín, que tal? Hola, que tal? Antes de nada, unha preguntiña. Ahora mesmo estás traballando na oficina de Bruxelas da COSLA. Que vai pasar coa oficina a partir do 1 de xaneiro, cando, en teoría, o Reino Unido xa non funcione baixo as normas da Unión Europea? Pois, é unha pregunta interesante. Está ben que sea a primeira que faz. Bueno, antes de nada, agradecervos a invitación. Esta é unha iniciativa moi boa, que teño dito moitas veces que tiña que haber máis podcasts como estes en Galicia e non desde o estranxeiro, pero bueno, na medida que poida, pois encantado de contribuir. A oficina de Bruxelas de COSLA poderá seguir no futuro na medida en que haxa unha relación intensa ou extensa con a Unión Europea e outros organismos internacionais. En principio, neste momento, pois non se sabe. En todo caso, se houbera cambios non sería inmediato, sería, bueno, porque hai certos outros asuntos que tratar, aparte
O Comité das Rexións, por exemplo, acaba de crear un comité conxunto co Reino Unido para manter unha relación política a longo plazo, independentemente da discusión que está habendo neste momento sobre a relación futura entre o Reino Unido e a Unión Europea. En todo caso, o traballo, por decir un pouco o contexto, eu son responsable da Unidade Europea de COSLA, o que quere dicir que dedícome tamén ao traballo doméstico. Boa parte do meu traballo é a recepción no dereito e na política doméstica, na política do dereito europeo e de acordos internacionais como os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible. Entón, independentemente de que a oficina estea en Bruxelas ou non, como ten sido no pasado por cuestións de orden práctico, pois eu creo que a Escocia vai seguir sendo os organismos escoceses como o meu, que é un organismo público que ten moito tempo, ten casi 6 séculos, é unha destas cousas que sempre digo a xente para que se sorprenda, pero a miña organización ten 6 séculos de existencia, pois seguirá tendo unha oficina internacional, ben sexa aquí, ou ben sexa en Escocia, ou en Estrasburgo, Xinebra, onde sea. Claro, porque entendo que neste caso COSLA é a representación ou a voz, digamos, dos concellos escoceses diante de todas as administracións, non? Xa sexa o goberno escocés, o goberno de Westminster ou, como neste caso, institucións internacionais. Sí. Perdón que te interrompa, chámame moita atención o de que digas que é unha organización que ten 6 séculos, non? Está este lema, este refrán galego que di que antes tiña Galicia reis que Castela leis, e isto xa podemos dicir antes tiña Escocia coordinadoras de autoridades locais que, non sei, Inglaterra reis ou como... De feito, que é anterior ao propio a Convención de Burgos Reais de Escocia, que é unha organización que existiu durante 6 séculos, un cambio constitucional no ano 72, pero hasta o ano 72 era exactamente a mesma organización, existe desde antes incluso que houbera un Parlamento escocés. E durante os 300 anos que non hubo Parlamento en Escocia, digamos que o Parlamento político, a Asamblea Política de Escocia, era a Convención de Burgos Reais de Escocia, que era que un pouco articulaba a voz política en Escocia, porque unha cousa que é interesante entender no caso do Reino Unido é que nunca se unificou do mesmo xeito que se unificou o Estado español. Digamos que como, en certa medida, como o Estado español antes da política francesa xacobina do século XIX. Entón, por tanto, a administración local sempre foi escocesa, nunca houbo, e iso é un pouco importante, que é o que está cambiando precisamente co Brexit, nunca houbo a certos aspectos da política, do dereito, toda a xurisdicción, o sistema legal, o sistema educativo, o sistema penal, o sistema de goberno local, sempre foi gobernado en Escocia, desde Escocia, aínda que o goberno durante 300 anos estuve en Londres. Está ben saber que isto do municipalismo ten así orixes tan no pasado na historia e non é algo tan recente. Pero falabas do Brexit e do impacto que vai ter en Escocia. É unha pregunta un pouco ampla, pero a grosso modo, como vai afectar o Brexit aos concellos escoceses? Van ter máis problemas de financiamento, por exemplo? Cal é un pouco a perspectiva? Vos xa que falastes nalgún podcast anterior da lei da lei de mercado interior, a Internal Market Bill, que está neste momento tramitándose no Parlamento de Westminster a unha velocidade excepcional. Esta lei, para aqueles que sabe un pouco do contexto español e galego, non é moi diferente a la OAPA do ano 82, que quería reducir as competencias autonómicas, ou a Lei de Unidade de Mercado dai 10 ou 12 anos, que quería tamén reducir a diversidade legislativa ou reglamentaria dentro do Estado español. A diferencia que pasa é que, como decía, o sistema político británico é unitario, é dicir, existe un parlamento que é soberano, de feito o pobo non é soberano, é o parlamento o cal é soberano, o pobo simplemente elixe o Parlamento, pero o Parlamento que é soberano, e non hai unha Constitución, a Constitución faina polas leis e polas prácticas do Parlamento. Isto é diferente ao caso español, a medida en que o sistema español é un sistema unitario no que todo está compartido. Realmente a última palabra moitas veces sempre ten o sistema, o goberno español ou o Congreso español por mediante lei de bases. No caso de Escocia, en concreto, iso nunca foi así. A autonomía escocesa
creouse no ano 99, e hai toda unha serie de áreas da sanidade, da educación, goberno local, a enerxía, a ordenación do territorio, que son áreas completamente autónomas de Escocia. É dicir, aí, incluso, ainda que tuveran quixera o goberno inglés, o goberno británico, perdón, intervir, non pode, porque legalmente non pode intervir en áreas que foron transferidas ou que sempre estuveron xestionadas directamente desde Escocia. A única diferencia moitas veces é que en vez de ser un ministro do Reino Unido para Escocia, ahora esas competencias levas un goberno escocés cun parlamento escocés. Que é o que está cambiando co Brexit, que afecta non só ao sistema autonómico, a devolution escocesa, senón tamén a administración local. Pois precisamente desde a chegada do goberno de Theresa May, pois se decidiu que en vista pois a diverxente trayectoria de Escocia con respecto a Inglaterra da última década, o referendo de 2014 de independencia, e depois o diferente resultado amplamente a favor de permanecer na Unión Europea do referéndum da Unión Europea de 2016, estimouse que as diverxencias estaban sendo, ou estímase desde o goberno actual de Boris Johnson e do goberno de Theresa May anterior, que as diverxencias no sistema político estaban sendo demasiado grandes e que ameazaba pois a supervivencia do Reino Unido. Entonces, esta lei do mercado interior que está feita ao calor do Brexit para adaptarse á nova situación, en realidad é unha reforma constitucional de toda regla, na medida en que é como, e así yo teño explicado aos meus compañeros en Escocia, é como se de repente a autonomía escocesa, que é moi ampla, se convirta nunha autonomía como a galega, que é ampla, pero no fondo a última palabra sempre está en Madrid. Neste caso, tanto o Fondo de Política Económica como axudas de Estado como as propias competencias, se esta lei vai adiante e se aplica da forma máis extrema posible, pois significaría que moitos poderes, moitas competencias que estaban xestionadas en Escocia, pois se xestionarían ou se decidirían en Londres, o cal, obviamente, na maioría do Parlamento escocés, pois supón unha auténtica revolución. Sigue sendo unha opción, a lei é demasiado ampla como para saber, pero certamente introduce unha nova dinámica centralizadora que é descoñecida non só nos últimos 20 anos de autonomía escocesa, senón en certas áreas desde nunca houbera ese control exercido unitariamente desde Londres como que potencialmente pode introducir esta lei. Claro, porque entendo que a posición de Escocia ou mesmo dos concellos escoceses sería que esas competencias que veñen de Europa agora pasaran a mans do goberno escocés, da autonomía escocesa, en lugar do goberno de Westminster, non? Sí, en teoría houve un acordo que pois estuvo legalizado nunha das varias leis do Brexit que se acordaron, neste caso a lei do 2018, pois se chegaron a un acordo que en principio todas as competencias que viñan da Unión Europea se residenciarían pois nos territorios, neste caso Escocia. Esta lei do mercado interior que está facendo é cambiar esa dinámica e hai certas áreas que quedarían claramente non só competencias compartidas, senón incluso exclusivas do goberno británico, do Parlamento británico e das entidades regulatorias británicas que se creasen. Por exemplo, a concesión de axudas de Estado, que o que se estuvo durante 2 anos intentando negociar é un sistema de intergubernamental para decidir toda unha serie de asuntos que non podían ser xestionados separadamente, como, por exemplo, pois eso, a política de competencias, as axudas de Estado, as subvencións, vamos. Ese control agora fai na Unión Europea hasta decembro, a Comisión Europea hasta decembro, e a idea era, e houve unhas negociacións intergubernamentais durante 2 anos, era que se crearan pois mecanismos de cooperación intergubernamental e incluso organismos intergubernamentais para xestionar ese tipo de asuntos que procedan da Unión Europea, pero que requerirían pois un enfoque pan-Reino Unido, non? Isto non está dando resultados previstos segundo o goberno británico, e por iso polo que introduciron esta legislación que eles din que no caso de que non haxe un acordo entre gobernos para toda esta serie de asuntos, pois aplicarían a lei directamente desde Londres,
no presión máis pesimista é que realmente supón unha recentralización en toda a regla, independentemente de que haxa boa mala vontade polas administracións autónomas de Gales, Escocia e Irlanda Norte respecto ás propostas do goberno británico. Claro, nun contexto no que, como ti ben estás dicindo, o goberno británico parece que quere recentralizar, cal pode ser a resposta de Escocia diante desto? Porque estamos escoitando a Nicola Sturgeon falar dun segundo referendo de independencia. Eu lembro ben cando foi o referendo de 2014, que de feito unha das cousas que nos últimos días de campaña todos os partidos unionistas apelaban aos votantes escoceses dicindo que estaban dispostos a avanzar cara a maior federalismo, maiores competencias, máis poder para Escocia. Onde quedou iso? Cal crees, na túa opinión, que vai a ser a reacción do goberno do SNP a respecto dun novo referendo de independencia? No respecto a que pasou con eso, efectivamente, varios días antes do referendo de 2014 sobre a independencia de Escocia, houve un manifesto que se chamaba The Vow, que prometía respetar a autonomía escocesa se Escocia votaba, e incluso ampliala, se Escocia votaba a permanecer dentro do Reino Unido. Hubo unha lei, un novo estatuto escocés reformado do 2016 que introducía iso en lei. Pois só un ano despois hubo unha sentencia famosa, o caso Miller, que obviamente conocedes, que foi un destes casos do Tribunal Supremo que tuvera moita polémica nos primeiros días do post-referéndum, no que, aparte de outras historias que non veñen ao caso, se consideraba, o Tribunal Supremo do Reino Unido consideraba que esas garantías dadas a Escocia non tiñan valor legal no momento que o Parlamento británico decidisen que esas garantías da autonomía escocesa non terían efecto, que é o que pasou, por certo, con varias das leis do Brexit que explícitamente emendan unilateralmente o Estatuto escocés, é dicir, sin a aceptación do Parlamento escocés para eses cambios. En teoría hai unha convención constitucional que, na medida en que o Parlamento británico non legislará en temas escoceses da autonomía escocesa, e moito menos cambiar o estatuto, sen a propia autorización do Parlamento escocés. Iso, desde hai xa 3 ou 4 anos, pois ten habido varios casos moi importantes relacionados co Brexit, na que hasta o propio estatuto escocés se ten modificado unilateralmente polo Parlamento británico, e o que di o Tribunal Supremo do Reino Unido é que o Parlamento británico, como é plenamente soberano, non hai constitución, non hai límite constitucional, pode modificar calquera lei que estime necesario. E o Estatuto escocés é unha lei, por tanto, unha lei do Parlamento británico que, por tanto, se pode emendar en calquer momento. Entonces, para evitar eso, pois ten habido toda esta serie de negociacións intergubernamentais, que se chama os Common Frameworks, é unha revisión dos mecanismos de cooperación intergubernamental, pero atreveríame a decir que non ten avanzado moito, en todo caso que se está intentando organizar non é moito máis sofisticado que os mecanismos de cooperación entre comunidades autónomas e goberno que existen no Estado español, que, como ben sabemos, non é que sean precisamente brillantes. Entonces, hai por un lado a ameaza legislativa de reducción da autonomía escocesa e, por outro lado, os mecanismos paliativos intergubernamentais pois non acaban de evitar ese problema. Non vou anticipar cal será a postura do goberno, se que, obviamente, o goberno actual do SNP recunca en maio do ano que ven, como, obviamente, servidor público, que eu son un servidor público, non podo pronunciarme nese aspecto. O que si digo que, obviamente, o resultado das eleccións de maio é quen saia victorioso, sobre todo cunha maioría absoluta. Neste momento o SNP non ten maioría absoluta. Se tuvese unha maioría absoluta en maio, obviamente incrementaría a súa reclamación de un segundo referéndum. E digo simplemente eso porque xa foi o que pasou na vez anterior, nas eleccións anteriores a 2014, o SNP conseguiu maioría absoluta, esa foi a base pola que políticamente puido pedir
ao primeiro ministro de entón, David Cameron, no chamado Acordo de Edimburgo, que permitise celebrar un referéndum. Non parece neste momento que o primeiro ministro británico estea disposto a aceptar que haxe un segundo referéndum, aínda se houvese unha maioría absoluta, neste caso do SNP, pero obviamente iso estamos xa moi no futuro, probablemente as eleccións de maio serán vitais para o futuro de Escocia e o Reino Unido. Crees entón que o SNP vai agardar as eleccións de maio a hora de facer unha solicitude formal de referendo? Porque, bueno, teñen a Convención Nacional do Partido en novembro, estáse falando de que Nicola Sturgeon podería ser unha dos anuncios que fixese en vista de todo o que está a acontecer coa centralización competencial desde Londres. Crees que van a agardar entón a esas eleccións de maio a ver o que acontece aí? En principio, sí, máis que nada porque é a base legal ou a base de legitimidade pola que porque o goberno do SNP desde o 2007 na primeira legislatura estaba en minoría, entonces nunca puderon facer unha petición formal. Só políticamente se sentiron capaces de fazer unha petición formal cando consiga a maioría absoluta. Neste momento o SNP non ten maioría absoluta, entonces o lóxico, no Reino Unido, sobre todo o do precedente, é unha cousa bastante importante políticamente, legalmente, o máis lóxico é que decidirse esperar a ter unha maioría absoluta no mes de maio de 2021, pero vamos, non podo anticipar máis, non teño bola de cristal, nin quero especular sobre dinámicas de partidos políticos concretos. Claro, porque eso é algo do que se está falando moito, especialmente desde que, bueno, pois finalmente se aprobou o Brexit, desde que o no deal parece pois un escenario bastante probable. Na prensa británica falouse moito de como o sentimento pro-independentista pois estaba a medrar en Escocia, e hai enquisas que así o amosan. A túa percepción, que estás en contacto cos concellos e co mundo político escocés, ves posible desta volta unha victoria do independentismo en caso de que finalmente se chegue a aprobar unha consulta? Eu creo que aí está a adiantar moito. Primeiro ten que haber un mandato do SNP para pedir un segundo referéndum, que, como dis, seguramente será confirmado na propia convención do partido do mes de novembro. Depois, teria que haber unha maioría absoluta clara do SNP, pero unha maioría suficientemente clara, e despois que o goberno británico, que é un acto prácticamente unilateral do primeiro ministro, decidise a realización ou aceptar que houbera un segundo referendo. É dicir, que son moitos imponderables, en este momento resulta bastante adiantado avanzar calquera escenario. En todo caso, como sabes, existe dentro, eu teño obviamente contacto co mundo político escocés, existe un certo debate sobre unha vía catalana, é dicir, unha vía de un referendo que non tuve legitimidade sería aceptable. En todo caso, creo que o dixo bastante veces a primeira ministra principal escocesa, non é a vía que les privilexian, o que querían é un segundo referéndum legal, usando a mesma base legal do referéndum do 2014. Entonces xa a especular máis a eso é un pouco difícil neste momento. Non creo que nin sequera o propio goberno, o propio partido que está hoxe na maioría este ainda nese escenario. Pero, bueno, en calquera caso, estas eleccións de maio van ser, eu creo, particularmente interesantes. Por unha banda, Nicola Sturgeon pois está nun momento de certa popularidade. Temos o Partido Laborista con Richard Leonard, que parece que igual non acaba de repuntar, pero a nivel estatal a tendencia é un pouquiño alza. Os conservadores perderon ao gran activo que tiñan en Escocia, que era Ruth Davidson. Que crees ti facendo? Sei que non te podes mollar do todo pola túa posición, pero que crees ou cal sería a túa visión do que vai pasar nas eleccións de maio? Obviamente, eu creo que, decir, por facer unha aposta, eu creo que o escenario, a relación de forzas non cambiará fundamentalmente, simplemente que, claro, o cambio, tal como funciona o sistema electoral escocés, que é un sistema con 2 votos, un por territorio, un por partido e outro por circunscripción,
ou mellor dito, un regional e un local, pero basicamente funciona como un voto ao partido e un voto á persoa, son dous votos diferentes, introduce moitas carambolas. Entonces, por exemplo, partidos independentistas ou pro-independentistas son os verdes e o SNP. E os outros tres partidos, laborista, conservador e liberal, máis ben conservador, laborista e liberal, por decirlo no orden de importancia, non están a favor. Entonces, como a relación de forzas entre os diferentes dos partidos que forman cada bloque non é proporcional, a propia estrutura do voto pode facer resultados como moi sorprendentes, como nunha ocasión, creo lembrar, que subiu a SNP, pero, sin embargo, perdeu escanos. Entonces, eu creo que pois como tantas divusións fundamentais que ten pasado, como o tema do Brexit, a xente, en teoría, non se está movendo necesariamente en grandes cambiando de bloque, digamos, pero importa a relación de que vota dentro de cada bloque, porque pode ter un efecto desproporcionado no resultado final, desde unha minoría do SNP a unha maioría absoluta, por exemplo. Se é certo, que sí que é certo, hai que dicilo, que parece que o feito de que Escocia ten xestionado, precisamente porque ten competencias exclusivas en moitas áreas, ou a percepción é que ten sido máis eficaz ou mellor máis transparente ou menos polémica na xestión do virus, que ten animado a unha certa parte da poboación a valorar pois que Escocia é capaz de fazer as cousas ben en temas graves como COVID. Ahora, iso parece que está bastante claro, incluso pode reflectir na algunha enquisa, que o transmita a un voto que pode ser percibido en función de como vai a campaña como a un plebiscito entre o sí ou non, é dicir, como aquelas eleccións plebiscitarias catalanas de hai uns anos, pois é un pouco apresurado a decir, pero en principio eu diría que aquí, máis que haxe grandes trasvases de votos que poda haber en función do efecto COVID, como falamos, é a relación de votos entre os diferentes partidos que forman os diferentes bloques e como pode iso afectar ao resultado final, dado o relativamente complicado sistema electoral escocés. O referendo de independencia foi 2 anos antes que o referendo do Brexit. A partir de 2016, pois comezamos a escoitar falar de cousas como Brexit brando, Brexit duro, a ver todas as dificultades que pode ter un Estado, neste caso, retirarse dun bloque político. Crees que o Brexit tivo algún impacto a hora de facer que algúns sectores independentistas repensasen a súa estrategia a hora de sair do Reino Unido en función do que viron que pasou co Reino Unido e a Unión Europea? Home, é certo, polo menos é o que din estudios demoscópicos, como o do profesor Cortis, moi coñecido, obviamente, que hai unha parte significativa do voto do sí da independencia de 2014 que votou en números bastante significativos a salir da Unión Europea. É dicir, que esta equivalencia que se fai a veces coloquialmente entre voto independentista e voto pro Unión Europea non é necesariamente trasladable na realidade. É dicir, é un pouco máis complexo. É dicir, pódese ser independentista anti-europeo, do mesmo xeito que se pode ser unionista e pro UE, que obviamente é o caso máis coñecido. Entonces, ese tipo de siloxismos non necesariamente se ven reflexados na práctica. A Escocia é unha sociedade suficientemente sofisticada como para ter diferentes nuances nese tipo de cálculos. Ao final, como todas as cousas, os plebiscitos son, a xente ao final acaba pronunciándose cando a cousa é unha cousa entre sí ou non, pois a veces pois muda a impresión precisamente porque son decisións fundamentais. É dicir, unha das cousas que obviamente o campo do sí terá que considerar se chega a haber unha segunda campaña é a política económica, que foi un dos aspectos claves na campaña anterior. O feito que bueno, o tema da moeda, se iban usar o euro, se iban usar a libra, se iban ter unha moeda propia, iso é unha cousa que non está solucionada, non está ainda decidida por ese lado do espectro político, e que volverá a estar de manifesto.
o feito dos controis da necesidade ou non de que haxa controis na fronteira Inglaterra-Escocia, pois obviamente o que está pasando, o que seguramente pasará en xaneiro respecto á fronteira Irlanda Norte e Irlanda, pois obviamente poderá influir tamén na percepción da xente cara a un segundo referéndum e o que poderían votar. En todo caso, é certo que a combinación entre a saída da Unión Europea ao mundo de xaneiro, a saída do período de transición o 31 de decembro vai supor cambios, é dicir, haxa ou non haxa acordo, vai haber máis cambios, máis burocracia, máis controis, máis limitacións á hora de comerciar e viaxar, e iso vai ter un efecto, supoño, nas eleccións de maio en Escocia e nas eleccións locais en Inglaterra e de autónomas en Gales e Irlanda do Norte. Entonces, digamos que hai como dous grandes momentos o ano que ven. Un é as consecuencias do fin do período de transición, é dicir, e outra é se iso vai ter impacto tamén nas eleccións de maio, que son as primeiras eleccións pos Unión Europea no sentido completo. Como estás vendo ti as negociacións do acordo de libre comercio? Porque, bueno, claramente o ritmo vai moito máis lento do que debera. A estas alturas, teóricamente, deberas estar pois xa cos flecos moito máis pulidos e moito máis próximos a un acordo final. Vemos que as posicións estánse distanciando por cousas como esta lei do mercado interno que aprobou o Parlamento do Reino Unido. Algúns din que iso é parte dunha estrategia negociadora de Boris Johnson, outros din que non, que é simplemente unha vontade do goberno de Londres de romper as negociacións e sair cun no deal. Como ves ti estas negociacións e que se fala un pouco aí en Bruxelas? Pois, obviamente, son as negociacións máis rápidas que se fixeron nunca. Normalmente unha negociación dun acordo comercial son 7 anos. Solo revisar os textos legais antes de que sexan aprobados polos parlamentos de cada lado leva como 6 meses, entre 6 meses e 2 anos. Entón, facer todo isto realmente en un ano pois é increíble. Entón, en certa medida non é sorprendente que isto vaya tan lento, porque o normal é que tuvera que fora aínda máis lento do que vai. Cal é o problema? Que hai un prazo legal que é escollido polo Reino Unido, ratificado no mes de xuño deste mesmo ano, que o período de transición remataría de todas formas o 31 de decembro deste ano. Entón, iso supón facer o acordo, acordar os principios, redactar o acordo, revisalo por os tuxistas lingüistas, traducilo a todos os idiomas da Unión Europea, ratificalo polo Parlamento, ratificalo polo Parlamento Británico e potencialmente tamén polos 27 parlamentos estatais e algún regional, como no caso de Bélxica, no espazo de 2 meses, se que hai un acordo final deste mes. Resulta completamente increíble que se poida facer todo iso. En todo caso, se hai un acordo, e pode haber un acordo, porque obviamente tamén hai estrategias negociadoras polos dous lados de facerse máis intransigentes do posible. No caso británico, posiblemente a xur de Estado están dramatizando demasiado a cuestión. E no caso europeo, da Unión Europea, o caso da pesca, que basicamente o que queren é que o Reino Unido, a pesar de ser da Unión Europea, siga sendo parte da política agrícola, da política de pesca, o cal tampouco é moi viable. Entón, hai un pouco de xogo nos dous casos, pero ainda que houbera a mellor vontade do mundo, é un calendario moi complicado. En todo caso, se é que hai un acordo, haberá un acordo de mínimos para evitar as disrupcións máis grandes no transporte de mercancías, na mobilidade, pero haberá moitos outros flecos que serán suxeitos a acordos nos anos vindeiros, o cal supón que en certas áreas que o mellor no futuro o Reino Unido e a Unión Europea volverán a coordinarse, a ter un acordo conxunto, pois haberá un vacío legal durante varios anos. Partes do acordo poderán ser, como digo, aprobadas polo Parlamento Británico, o cal non é moi problemático, eles son capaces, potencialmente poden ratificar un acordo en 24 horas se fora necesario. No Parlamento Europeo pues, tamén relativamente rápido. Se o acordo for suficientemente sofisticado, pues, como digo, precisaría a ratificación dos parlamentos estatais, pero pola precedente legal do acordo con Xapón, entre a Unión Europea e Xapón,
posiblemente sería posible de que partes deste acordo se aprobaran provisionalmente e se executaran provisionalmente hasta que houbera unha ratificación por todos os parlamentos dos Estados membros. En todo caso, tanto a Unión Europea como o Reino Unido xa publicaron varios libros brancos nos que amosan que aínda no mellor dos casos do que se está negociando que é un acordo minimalista de comercio para limitar as friccións máis grandes entre a Unión Europea e o Reino Unido, estaremos falando de un acordo minimalista no que a partir do ano que ven pois haberá toda unha serie de controis, unha serie de trabas, incluso incremento de prezos ligados ao comercio que van pasar de todas. Entonces, bueno, o beneficio dunha caixa un acordo é un beneficio importante, pero non é tanto como un gran acordo de partenariado de asociación que foi o que a Unión Europea propuxo inicialmente e que o goberno británico de Theresa May aceptara, pero que tanto boa parte do seu partido como da oposición non chegaron a aceptar, e, bueno, pois o goberno de Theresa May caíu e o goberno de Boris Johnson aprobou deu o seu consentimento a un acordo máis limitado, que é o que realmente se está negociando hoxe en día. E xa para ir pechando a entrevista, unha pregunta quizás un pouco máis persoal. Como chega un galego a dirixir unha oficina en Bruselas para os concellos escoceses? É unha boa pregunta. O Reino Unido é un dos poucos, hasta tiña sido, en todo caso, un dos poucos estados membros da Unión Europea que aplicaba da forma máis estricta o principio de non discriminación por nacionalidade. É dicir, a diferencia de calquera traballo público, son empleado público británico, pois a diferencia de os meus homólogos no Estado español, que para ser traballador público, pois tes que opositar, encerrarte 22 anos, memorizar códigos civis, penais, administrativos, presentar 20 instancias e todo ese formalismo, para traballar no sector público británico, pois é moito máis doado, moito menos farragoso para entrar e tamén moito máis positivo a hora de progresar profesionalmente, moito máis dinámico. Como digo, non son o único estranxeiro que traballa para a administración pública, neste caso de Escocia, como de outras partes do Reino Unido. Hai, creo que un galego que é un experto de alto nivel no goberno escocés. Hai unha valenciana que está traballando na Unidade Europea. Hai outra xente que coñezo tamén de referencia. Non é tan raro que, por como digo, é curioso que sexa o Reino Unido o do Brexit, o estado do Brexit, o que ten aplicado moitas menos restriccións a xente de outra nacionalidade a traballar para o seu sector público do que sería o caso no contexto galego ou español. E Serafín, aquí no Te Congotas temos por costume facer un exercicio de política ficción con todos os nosos entrevistados ao final, no que vos poñemos nunha situación utópica en que serías presidente da Xunta ou como mínimo un alto cargo da Xunta con plenos poderes para facer e desfacer, investir e desinvestir. Entón, no teu caso, e coa experiencia que tes, bueno, na oficina de Bruselas, coordinando os concellos escoceses e demais, que cambiarías de Galiza? Sabemos que tes un doutoramento en filosofía e que és politólogo tamén, así que agardamos grandes cousas desta resposta, pero si queres centrarte nun área máis concreto, por exemplo, que cambiarías na forma na que se organizan os concellos, as localidades e na forma na que colaboran coa Unión Europea? Que cousas pensas que se poderían exportar, boas prácticas que se fan en Escocia, que se poderían exportar a Galiza? Pois sí, con moito gusto. Podería dicir, obviamente, teria que haber na administración galega unha unidade igual que a que hai en Escocia para apoio aos concellos para a traslación dos proxectos europeos e do dereito europeo, que hoxe en día pois non é o caso. Do mesmo xeito, o goberno da Xunta debería pois aprender de goberno escocés, pero tamén de outros como o goberno flamenco e de outros, a ter un sistema máis sofisticado na súa relación coa Unión Europea, pero tamén máis riguroso na hora de aplicar o dereito europeo
e das normas europeas en Galicia que fora igual de sofisticado que ten sido, por exemplo, como digo, o goberno escocés. E tamén unha aproximación máis estratégica á Unión Europea e menos retórica, que é o que desgraciadamente moitas veces pasa no contexto galego. Eu teño sido bastante... Eu traballei no seu día para o goberno galego e para outros gobernos autónomos tamén, e teño sido sempre moi crítico da forma coa que se relaciona con a Unión Europea. Eu creo que hai boas prácticas que se poden aprender de outros países para facer que ese europeísmo que supostamente hai en Galicia, que hai en España, sexa máis consecuente cos feitos e non tan teórico como é o caso. O país vai falta unha maior organización, un enfoque máis estratégico e máis cumplidor das obrigas europeas. Pois con esa reflexión nos quedamos. Serafín Pazos Vidal, moitísimas grazas polo teu tempo. Encantado, moitas gracias. Pois ate aquí o podcast desta semana. Agardamos que vos tivese gustado e, como sempre, se queredes apoiarnos, ide ao noso Patreon, patreon.com/tecongotas, e suscribidevos en calquera das modalidades posibles. E lembrade que tamén nos podedes seguir en redes sociais, en Instagram, en Facebook, en Twitter. Estamos empezando a facer agora uns explainers distintos en Instagram, así que se vos gustan, por favor, deixádenos algún comentario pois ou algún feedback positivo ou negativo. E, como sempre, tamén podedes suscribirvos ao noso newsletter, mandarnos un correo, que nos estaremos sempre encantados de escoitar calquera cousa que teñades que dicir. Se non, escoitámonos en 2 semanas. Hasta logo, guiño.